mitade, pero bueno. Eu o que quero facer desde aquí e desde agora é contar un conto, por así chamalo, pero que tomades moita conciencia dele, vale? Fai moito tempo, bueno, non moito tempo, fai algún tempo, un neno pasaba por un prado moi bonito e moi longo. O neno iba pasando por ese prado super mega hiper bonito cando se atopou diante do campo un árbore inmensa, bonita como a sola. Ese árbore tiña un cartel que poñía: son a árbore máxica. Si dis as palabras máxicas, o verás. O neno probou con todo, dixo as palabras máxicas como abracadabra! E a porta estaba pechada. Probou con outra palabra máxica, supercalifragilisticexpialidocious. E a porta seguía pechada. Probou con tan, e a porta seguía pechada. Probou con catapum, olvídate. Probou con porrón pom pom. Porón. E a árbore seguía pechada. Probou con Ábrete sésamo. a ver con esta. Ábrete sésamo. Mua. Entón, o neno estaba canso e rendido, dixe suplicando: por favor, arboliño. Nese intre, abriuse as grandes portas da árbore. Genial, dixo o neno. E cando entrou na árbore, todo estaba oscuro, menos un cartel que poñía: sigue facendo maxia. Gracias, arboliño, dixo o rapaz. E nese momento, outra porta inmensa abreuse. Almiñaba un camiño. Ese camiño ia a unha gran montaña onde estaba cheo de xoguetes, comida, chocolate, licor café, da risa, etcétera. Entón, ese rapaz puido levar ali a todos os seus amigos a disfrutar desa gran montaña. E dende aquí, e dende agora, dígovos que as palabras máxicas son gracias e por favor.